Que unha vez máis os políticos minten máis que falan, sobre todo algúns, non? Digo tanto Zapatero como Touriño, porque fai uns días na entrevista de Zapatero co presidente Touriño lle decía que iba a ter en conta as peculiaridades de Galicia en relación a que tiña moitísima dispersión e que tiña unha población moi envellecida, e sin embargo tuvo unha oportunidade magnífica de facelo cando se fixo o reparto dos concellos e non o fixo, non? Que quere decir? Que tampouco non o vai a facer agora, non? Estamos rematando o ano, pero a temperatura política sigue medrando, e que nada máis principiar o vindeiro, o 2009, están aí as eleccións autonómicas. A eso se refería, entre outras cousas, hoxe o presidente da Deputación de Pontevedra, Rafael Louzán, diante dos medios de comunicación, no tradicional desayuno que ten lugar sempre por estas datas para falar un pouco de todo o ano e tamén, por suposto, do futuro inmediato. Despois lles contaremos máis cousas. Saúdos, señores, moi boas noites e benvidos unha vez máis a Información en Estrada Televisión. Hoxe un día relativamente tranquilo no ámbito político e, por suposto, un día onde nos achegamos a información sempre resumida antes que ninguna outra cousa en titulares. O gran bache vai ser no ano 2010, como levo anunciando, por desgracia ojalá non sea así, pero todo nos leva a indicar que os tiros apuntan hacia ese lado, ¿no? Y con dos finautas de toda la vida, que son Chelo Lorreco y Toño Pelo de Quintín. Estos 4 actores vamos a hacer un espectáculo que se creará no mes de febrero, titulado Un morto moi vivo. É un sería lo que estamos en pasado. Esa función é a que dá o pistoletazo de saída, ainda que xa fixemos algunha fora por Marbella, por Guadalajara. Que significa protexer? Protexer o que máis queres. A tradición, o entorno. Protexer o teu país. Un modo de vida natural. O futuro. Protexer a calidade e a forma artesanal de facer as cousas. Protexer significa elixir o mellor de sempre, con máis garantías que nunca. Produtos galegos protegidos con denominación de calidade. Protegidos para ti. Turismo termal de Galicia. Lugares inesquecibles para esquecerse de todo. Unha caixa como esta, con suplementos nutricionais, vacinas e mosquiteiros, pode salvar a vida dun neno durante un ano. Enviar esta caixa só custa 12 euros o mes, 40 céntimos o día. Ti decides como queres axudar. Podes facerte socio ou enviar unha axuda puntual. Pero, por favor, entra en unicef.es ou chama ao 902 31 41 31 e pide información. Precisámoste. É costumbre
Prácticamente por estas datas, o presidente da Diputación de Pontevedra ten un almorzo cos xornalistas que cubren habitualmente a información do norte da provincia. Escolle tamén habitualmente Lalín, a capital do Deza, para esa xuntanza, e ali atópanse non só o propio presidente da Diputación, senón tamén o alcalde de Lalín e vicepresidente da Diputación, Xosé Crespo, e tamén, neste caso, estaba o alcalde de Cerdedo, Pepe Balseiros. Pois ben, Rafael Ouzán facía un análise polo miúdo do acontecido, da crise e, por suposto, do que pode suceder. El cifra o ano 2009, peor aínda que este. Veremos que sucede. Eso sí, tamén todos xa moi pendentes do que será a vindeira campaña electoral. Destacamos algúns dos momentos de esa comparecencia. Que un dos problemas que teñen os concellos é realmente resolver o día a día, non? Por eso creo que o que acaban de comentar os dos compañeiros é o problema que sigue sen resolverse, non? Que os concellos necesitan financiación para resolver o día a día, en este momento non o teñen. Si aparece este plan neste caso do goberno estatal, que pon en marcha unha colaboración, pero que unha vez máis o perjuicio, evidentemente o gran perjudicado dese reparto, pois é realmente Galicia, especialmente tamén a provincia de Pontevedra. Decía Pepe, o alcalde de Cerdedo, decía ben que nos 4 últimos anos a provincia de Pontevedra bueno, non vou decir a palabra roubar porque non sería a palabra adecuada, pero lle sacaron 40 millóns de euros do que é o programa operativo local, do cual estes concellos, concretamente os concellos que teñen moita superficie e non tanta población, pois salían beneficiados, non? E por eso que, bueno, pues ese dinheiro iba íntegramente aos concellos da provincia de Pontevedra, con repartos, cun criterio de reparto que era dispersión da población e tamén, pois, neste caso, pois, o tema do reparto en función do número de habitantes. Daí que 40 millóns de euros era moito dinheiro, que xa digo que perdemos de invertir en cada un dos concellos. Si a eso sumamos que neste plan que acaba de poñer en marcha o goberno, pois non se tuvo en conta nin a dispersión da población, nin o envellecemento da población, e a provincia de Pontevedra recibe 160 millóns de euros, non? 160 millóns de euros, que é máis ou menos a mitad do plan que vai a poñer en marcha a Diputación de Pontevedra, que rondará os 300 millóns de euros para o ano que ven. 300 millóns de euros que, como digo, irán destinados ao ancho e amplio da provincia de Pontevedra e que se van a ter en conta os criterios de dispersión de población, porque entendemos que tamén é de xusticia que eso se teña en conta, porque explicábase ben antes que os costes de servicios, etc., nos concellos que teñen moita extensión de territorio son tremendamente costosos e, polo tanto, son difíciles de poder, por parte dos concellos, afrontar, concellos que teñen moitísima superficie. Nos enchea de ledicia, pero tamén ao mesmo tempo non salíamos da nosa sorpresa de que o presidente actual da Xunta de Galicia pois fose a pedir diñeiro para unha lengua propia, non? Unha cuestión algo irrisorio, que parece mentira que non teñamos un presidente que sea realmente ambicioso, que fora a falar dos problemas que ten Galicia e que trouxera inversións para, como digo, resolver eses grandes problemas que Galicia ten. Por lo tanto, quero dicir con todo isto que pois non foi máis que unha milonga o que a entrevista de Zapatero con Touriño, e que falando evidentemente deses criterios, pois tuvo a oportunidade de facelo, non o fixo, e agora lle di que o fará no futuro, cuestión que, como todos podes comprobar, será con toda a seguridade mentira. Pero si hai unha cousa que me preocupa, levo anunciando bastante tempo, que é tamén a ruína que levaron este goberno bipartito de Galicia, precisamente o tema das recintos feriales de Silleda e da Estrada, non? Levo denunciando isto de maneira sistemática. Creo que a todos os políticos se nos debe exigir responsabilidade. En este caso hai que exigir a responsabilidade aos actuales gobernantes da Xunta de Galicia, que, vamos, sin ningún tipo de criterio nin de pensamento sobre que podía pasar, pois nos suprimiron, como todos sabedes, a Semana Verde, a fixeron tarde, mal e arrasto, e creo que os perjuicios se están vendo neste caso en Silleda, e no caso pois da Estrada 3/4 do mismo. Se levan unha feira do moble para outro punto de Galicia, que concretamente era Sarria, e abandonan neste caso unha comarca que vive prácticamente dese importante sector, non? Votación para que os concellos antes do día 24 poidan ter presentados todos os proxectos e toda a documentación
que pideu o Goberno Central a través dese decreto para esa subvención que se puxo en marcha desde o Goberno Central. Curioso que se lle hubiera exigido a todos os concellos que se enviara toda a documentación para presentar os proxectos para ese decreto que sacou, neste caso, o Estado, pois presentar todo en vía telemática. Hai que recordar que non todos os concellos evidentemente están informatizados para poder mandar isto, e sobre todo que pedían tamén a firma electrónica dos responsables, non? Cuestión que tampouco non teñen a moitos dos concellos da provincia de Pontevedra e de toda España, non? Pero, bueno, como iso quere dicir unha vez máis que desde o Goberno Central unha vez máis non se conoce cal é a realidad dos concellos do día a día, non? Porque senón non se hubiera pedido esa documentación desa maneira, sabendo que moitos concellos de Galicia e da provincia de Pontevedra pois non teñen precisamente esos medios. Pero, por certo, que o presidente da Diputación avanzaba tamén, e é primicia informativa, unha actuación con fondos europeos para a provincia de Pontevedra. A banda ancha, internet e un plan importantísimo da Diputación para dotar os concellos, que así o queiran e se anotasen, para que a banda, a señal de internet chegue absolutamente a todas as casas. Moitos cartos para o ano 2009 para, unha vez máis, promocionar a banda ancha. E piden, evidentemente, que hai unha ferramenta de traballo fundamental que é o acceso ás tecnologías de información e acceso a internet, e que a Diputación acaba neste caso, de presentar un proxecto á Unión Europea e acaba de ser aprobado un proxecto para a instalación da red Wi-Fi na provincia de Pontevedra. Eu calculo que vamos a acabar invertindo entre uns 10-12 millóns de euros, que vai dirixido a 55 ayuntamentos da provincia de Pontevedra. E diredes, por que 55 e non 62? Porque 55 foron os que se adheriron á Diputación e os outros 7 que tiñan posibilidade, se o fixeron, pediron outro tipo de actuacións, non? Son sobre todo os concellos de máis de 20.000 habitantes que podían, neste caso, pedir por libre, de maneira individual, e non adherirse á Diputación. 55 se adheriron á Diputación e 55 van a recibir pois este plan que nos vai a permitir, como digo, que cada un dos concellos, desos concellos, sobre todo, eu diría que onde hai unha masa importante de población, aínda que é a nosa idea chegar a aqueles núcleos máis dispersos para poder darlle tamén este servicio, esta ferramenta de traballo, pois poidan a partir do ano 2009-2010 deste importantísimo servicio. Igual que me piden a veces, moitas veces, saneamento e abastecemento de agua, hoxe en día outra das necesidades de cada unha das familias e de cada un dos fogares que temos na provincia de Pontevedra é precisamente ter acceso a esta que hoxe en día é unha ferramenta de traballo. Por eso que aí vamos a centrar tamén o noso objetivo, o noso esforzo, para que todos os concellos, como digo, da provincia de Pontevedra, esos 55, pois poidan ter a partir de, bueno, pois de moi pouco, dentro de moi pouco tempo, pois esta forma de poder traballar desde prácticamente cada unha das súas casas, ou poder acceder a esa información que hoxe en día é tan indispensable, non? Está rematado, finiquitado, e, por lo tanto, agora entramos en un momento, bueno, pues, electoral, e, bueno, é 1 de marzo, eu espero, como así esperan, eu creo que unha maioría importante dos ciudadanos de Galicia, que as cousas muden e cambien para ben, que neste sentido así debe suceder. Tamén estaba unha persona que é nova nestas xuntas, concretamente o vicepresidente da Diputación e alcalde de Cerdedo, Pepe Balseiros. Ele falaba sobre todo da financiación. Os concellos pasan mal e hai que entender o territorio, ademais da poboación, como punto de referencia. Tamén, por certo, queixábase Balseiros da excesiva burocracia de algunhas administracións. Puderamos prestar os servicios de forma adecuada aos nosos cidadáns e aos nosos veciños. Hai que, ou deberíase esquecer tamén a bella idea esa de que os concellos estamos clasificados en categorías, de primeira, de segunda, de terceira. Eso os cidadáns non entenden. Os cidadáns entenden de servicios, de melloras e de atención. E hoxe o feito de que haxa unha piscina nun concello de 20.000 habitantes ou de 50, un concello do lado que teña 4 ou 5.000 habitantes, os veciños non entenden que non teñan dereito a terlo, ou quen di eso, di outra cousa. E logo, pois o de sempre, non? Que os concellos prestamos servicios impropios que son competencias asumidas de outras administracións, como o caso das consellerías no tema da enseñanza, o mantemento dos colexios públicos. Empezouse quitando o tema do gasóleo, pero o gasóleo, a partir de que lle deron, aos 3 meses acabouse, e logo ven os pais dos nenos a pedir o gasóleo. Quen ten que botar o gasóleo?
os concellos, porque os nenos e os pais e as nais dos rapaces son veciños nosos, e ao final hai que prestarlle ese servicio. O mesmo no tema dos centros de saúde, etcétera, etcétera. Bueno, de un montón de cousas, non? E logo hai outra cosa que me preocupa. Eu creo que as administracións, as grandes, as moi grandes, os ministerios, as consellerías, algunhas tamén, eu creo que funcionan moi lentamente. Eu creo que a burocracia neste país xa se está volvendo extremadamente complicada e novelosa de novelo, non? A veces discutimos e falamos de que non se consignan suficientes cartos ou suficientes millóns para abordar a construción do AVE, por exemplo. Non falemos xa da pretendida demandada autovía desde Pontevedra aquí ás terras do Deza. Ano pasado falamos aquí deste tema, seguimos prácticamente igual, acabará tendo que facer a Diputación, presidente, se fose posible. Eu preocuparíame máis de que se executen os cartos que se consignan, porque todos vemos a diario que as consellerías e os ministerios deixan sin executar unha parte moi importante dos seus presupostos. Ben por incapacidade, ben por negligencia, non o sei. A verdade é que eses cartos quedan aí, e moitos deses cartos hai que devolvelos a Europa, os que veñen de aí, os que veñen de programas europeos, non? Bueno, eu creo que se todo isto se configurara dun xeito adecuado, seguro que habría cartos para a financiación, e seguro que habría cartos para acometer moitísimas infraestructuras necesarias, e seguro que habría que facer unha compensación interterritorial que vertebrase dun xeito equilibrado e dun xeito xusto zonas como esta nosa que decía Crespo Bendito, que está tremendamente despoboada e tremendamente dispersa na súa población e no seu conxunto de núcleos, non? Na actualidade máis cercana, xa inmediatamente aquí na Estrada, hoxe pasa polo mundo cultural. Concretamente, nada máis e nada menos que dúas presentacións. Por un lado, unha nova xira que está xa en marcha, unha xira que levará, en principio, o que son os escenarios galegos a Robin de los Bosques. Robin Hood comeza a xirar fora de Galicia o próximo día 2 de xaneiro en Coslada, Madrid, e continuará o seu percorrido por Málaga, Alicante ou Valencia. Na Feira Galega de Artes Escénicas, a distribuidora que teño en Madrid, que é Telón Producciones, cerrou unha serie de funcións que empezamos a facer esta semana. Concretamente o día 2, que empezamos en Coslada, en Madrid. Esta función é a que dá o pistoletazo de saída, ainda que xa fixemos algunha fora por Marbella, por Guadalajara, en Madrid, como sabedes. Vamos a facer dúas funcións en Málaga, Málaga capital, nun dos mellores teatros de España. Málaga, vamos a estar en Valencia, en Utiel, vamos a facer dúas funcións tamén no Gran Teatro de Alicante, no medio vamos a estar nas Pontes e na Coruña no Teatro Colón, que é o último gran teatro galego que nos falta por visitar. E para mí é unha enorme satisfacción, porque é deses teatros que sempre un ten idealizados, non? E tamén a presentación de un novo espectáculo. Neste caso, de novo volve aos Tirinautas. Volve a Escola de Teatro, volve en definitiva o Teatro Maidín a Estrada. Xosé Lueiro facía a presentación. Producións A Contrabutaca presentará en 2009 4 novos espectáculos. O primeiro deles estrearase previsiblemente polo mes de febreiro e levará por título Un morto moi vivo, protagonizado por 4 actores de recoñecido prestixio como son Isi, Dorotea Bárcena, Chelo do Rejo e Toño Pena. A Contrabutaca está preparando 4 producións para o ano 2009. Unha que se titula Un morto moi vivo, con Isi e Dorotea Bárcena, Amadora, no reparto como actores protagonistas, e con dous tirinautas de toda a vida, que son Chelo do Rejo e Toño Pena, de Cuntis. Con estes 4 actores vamos a facer un espectáculo que se estreará no mes de febreiro, titulado Un morto moi vivo. É unha adaptación de Os cravos de prata, de Nicola Vela, dun autor irlandés, e é unha comedia, bueno, non pode ser outra cousa, é unha comedia que xira en torno a un velorio, con cada leito e morto incluído. Se me preguntades se vai ser o morto, xa vos digo que sí, desde este momento. Outra cousa vai ser mantelo calado, pero bueno, en principio vai facer ese papel, pero bueno, que é unha aposta entre comillas, unha aposta segura, unha aposta firme, un pouco na liña que viñan traballando Tirinautas, que é comedia popular, e bueno, está no ánimo de dirixir a distribución
que vai correr a cargo de Cultura Activa, de Cooperativa Cultural, dirixila a pequenos e medios núcleos de poboación, é dicir, a zona rural e pequenos concellos. Estamos tamén ensayando un espectáculo titulado Fantasmas. Chámase Fantasmas porque está protagonizado por Francisco Rey, por Francisco Ameixeiras e por Francisco Campos, que son tres actores que saíron tamén da Escola de Teatro. É unha aposta tamén en clave de comedia. Sin embargo, é unha comedia totalmente distinta, é unha comedia de humor absurdo, un pouco na liña que traballa Illana ou que traballa en compañías como Sespear ou Capa e Espasa, donde o físico e o gag ten moitísima importancia. A sinopse fala dunha mansión con fantasmas, amas de chaves, asasinatos, motoserras eléctricas e demais utensilios relacionados co thriller de terror. Tamén en capítulo cultural achegámonos, como non podía ser de outro xeito, ao concerto que ofrecía a Banda Municipal de Música no Teatro Principal Estradense. Un concerto que se titula sempre Concerto de Nadal, quizá porque estamos no Nadal. Escoitamos un anaquiño do mesmo e prometemos demais para o remate do informativo. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. Hoxe foi un día frío, pero afortunadamente non especialmente chuvioso. Estamos rematando o ano e coñecemos a previsión para as vindeiras horas. Mañá continuaremos un día máis baixo a mesma situación meteorolóxica con baixas presións sobre as Azores, pero ademais con posibilidade de que unha fronte pouco activa atravese o país durante a madrugada. Teremos, polo tanto, ceos moi anubados nas primeiras horas da xornada, cando podería chover de xeito feble e illado con máis probabilidade na metade sur e a apertura de claros pola tarde. As temperaturas estarán sen cambios ou en lixeiro ascenso, acadando valores agradables nas horas centrais do día. Os ventos soprarán frouxos de componente sur con intervalos de moderado no litoral atlántico na primeira metade da xornada. O número agraciado no sorteo da 11 de onte, 28 de decembro de 2008, foi para o número 71.504, 71504 da serie 32. En canto á combinación gañadora, no gordo da primitiva de onte tamén, 28 de decembro, foi para a seguinte: 9, 18, 44, 49 e 50. Número clave reintegro 1. Antes da despedida, lembramos titulares.
gran bache vai a ser no ano 2010, como leva anunciando. Por desgracia, ojalá non sea así, pero todo nos leva a indicar que os tiros apuntan hacia ese lado, ¿no? Y con dos finautas de esta vida, que son Chelo Lorreco y Toño Pelo de Quintín. Estes 4 actores vamos a hacer un espectáculo que se creará no mes de febrero, titulado Un mozo moi vivo. É un estudio de que estamos en Cosbar. Esta función é a que dá o pistoletazo de saída, ainda que xa fixemos algunha fora por Marbella, por Guadalajara. E máis nada, señores, punto final. E o prometido din e deberán. Por lo tanto, queremos rematar o grande. E facémoslo precisamente de novo coa Banda de Música Municipal da Estrada e a Marcha Ravenski. Unha marcha que, saben vostedes, é habitual no concerto de Ano Novo en Viena, pero que neste caso anticipamos en Estado de Televisión, porque sempre nos anticipamos as noticias, e facémoslo agora precisamente coa Marcha Ravenski e a Banda de Música Municipal da Estrada. Que disfruten desa banda. Saúdos, de nada, moi boas noites.